especial para todos os santiagueses e todos os composteláns. Digo que un sitio especial, un sitio único, porque está xusto no medio, á esquerda, detrás de vos, está San Domingos de Bonaval, ese gran notario do noso pasado, o Museo do Pobo Galego, das nosas tradicións, da nosa cultura, e á dereita, detrás de vos, está o Museo de Arte Contemporánea, o CEGAC, que nos impulsa con forza hacia o futuro. E xusto aquí no medio estamos nós, neste parque de Bonaval. Eu quería aproveitar este sitio, como digo, único, para darlle as gracias ao presidente Feijóo. Darlle as gracias polo seu compromiso coa cidade de Santiago de Compostela ao longo destes 11 anos. Darlle as gracias tamén por sentir a cidade como a sentimos os santiagueses e os composteláns. E gustaríame decir, porque creo que podo dicilo, que Santiago é a cidade máis universal de todas as cidades galegas, e o compromiso con Santiago é o compromiso con Galicia, e, polo tanto, o compromiso do presidente con Santiago, ese compromiso con Galicia, convérteo no alcalde de todos os galegos, convérteo no alcalde de Galicia. E gustaríame que para os vindeiros 4 anos o presidente Feijóo seguise sendo o alcalde de todos os galegos, o presidente de Galicia. Non é unha campaña normal, é unha campaña extraña, non é unha campaña normal. Temos por diante unha legislatura tremenda, con retos titánicos, retos económicos, retos sanitarios, retos sociais, retos económicos. Hai moitos empresarios aquí, saben que a volta do Brao vanse complicar moitas cousas. Retos sanitarios, hai que compatibilizar o sistema COVID co sistema ordinario. Non se poden volver pechar os hospitais. E retos sociais derivados dos económicos e dos sanitarios. Non é tempo para improvisar, non é tempo de multigobernos en experiencia, non é tempo de experimentos, é tempo de solvencia, é tempo de seriedade, é tempo de unidade de acción. A Xunta de Galicia fixe un bo traballo, o presidente Núñez Feijóo levou a cabo un liderado intelixente, un liderado moderado, un liderado eficiente, porque a boa xestión non é cuestión de sorte, e moito menos unha pandemia como acabamos de vivir. Estou convencido que a maioría dos galegos comparten en parte estes sentimentos de orgullo e de satisfacción por como Galicia xestionou a pandemia. Somos un partido que sabemos xestionar as crisis, fixémolo no ano 2009, sacando a Galicia da crise económica, estámolo facendo nesta epidemia sanitaria, e por eso pido o voto para o Partido Popular de Galicia para o vindeiro 12 de xullo, para seguir blindando Galicia fronte ao caos exterior, para poder seguir xestionando Galicia ao noso xeito. E remato xa co que dicía ao principio. Santiago sinte a Galicia, Galicia sinte a Santiago, e con ese sentimento eu pídolle a Santiago, eu pídolle aos santiagueses, eu pídolle aos composteláns que o vindeiro 12 de xullo enchedes as urnas cos votos do Partido Popular de Galicia, enchedes as urnas cos votos de Alberto Núñez Feijóo. Moitas gracias. A pesar de que o coronavirus o vai a cambiar todo, calquer compostelán como a ti lle preocupan os servicios públicos, o benestar e a riqueza de Santiago de Compostela. Fomos quen de facer un novo centro de saúde en Galeras, de incrementar os servicios e a tecnoloxía do hospital universitario, en este momento xa de estar diseñando o proxecto arquitectónico para ampliar ese hospital público. Fomos quen de facer máis escolas infantiles e mellorar os centros de ensino público na cidade. Fomos quen de que haxa máis plazas de dependentes que nunca, e tamén de poñer en funcionamento o Centro de Desenvolvemento Integral para as persoas con discapacidade. Melloramos a Administración de Xustiza con un novo edificio xudicial, e tamén poñendo en marcha un centro de recuperación das víctimas de violencia de xénero. Pero Santiago ten que seguir creando emprego. Creou moito emprego e moita riqueza. Disminuímos o prezo metro cuadrado do polígono da Sionlla e agora temos unha reserva de 100.000 metros para que haxa empresas innovadoras que se instalen ali. Melloramos os accesos peonís, a variante de Aradas. En este momento tamén estamos finalizando o centro, a estación intermodal, un centro de autobuses dentro da estación do ferrocarril para que o transporte público funcione e para que o tren de alta velocidade traiga a millóns de persoas a Santiago. Sin dúbida, un dos retos fundamentais nos que estamos traballando é facer un gran Xacobeo do 21,
que sexa previo ao Xacobeo do ano 27. Este Xacobeo suporá ter unha catedral nova, unha catedral reformada, rehabilitada por primeira vez na historia. E por primeira vez na historia tamén estamos mellorando as entradas, todas as entradas dos camiños de Santiago. En definitiva, sabemos o que queremos facer, fixemos moitas cousas, temos experiencia para xestionar momentos de dificultade como o que vamos a vivir, e por iso vos pido que traballemos xuntos por Santiago de Compostela. Ese é o meu compromiso, seguir servindo a Santiago de Compostela. Moi boas tardes a todos e moitas grazas por estar aquí nesta estupenda tarde. Hoxe non nos pasa o de onte, que tiñamos 35 grados en Bertamiráns. Afortunadamente temos moito mellor día. Gracias a todos os concelleiros, a toda a xente de Santiago, os compañeiros da candidatura, a Pedro, a Paula, a Carmen, a Ángel, e seguro que hai algún máis por aí que non vin, e a toda a xente da comarca que se ten acercado. Estamos no tramo final da campaña, xa nos quedan poucos días para rematar esta campaña. E é a campaña máis diferente de todas as que levamos feito e é probablemente tamén a campaña máis importante de todas cantos nos temos enfrentado. Diferente polas formas, porque non hai máis que vernos, non? Sentados separados, coas máscaras postas e, ademais, cunha prudencia, ou máis ben eu diría o sentidiño do que falamos, non? Sempre. De facer as cousas con sentido, de non complicarse e seguir respetando as normas que nos dan e os consellos. Fixadevos que con ese sentidiño, o noso partido, o voso partido, suspendemos a principios de marzo a romería do Pino. Seguro que moitos dos que estabades aquí xa tiñades pagada a entrada. Nos tiñamos encargado todo. E ese sentidiño, o sentidiño do presidente, nos dixo que valía a pena aprazar esa romería para outro momento. Que tiñamos ganas de pasar un día xunto, pero non valía a pena poñer en risco a ninguén. Non era o momento. Ao mesmo tempo que o Partido Popular de Galicia tomaba esa decisión, outros partidos políticos en España animaban a xente a participar en manifestacións o 8 de marzo. Bueno, alá cada quen. Nós, dende logo, fixemos o que creíamos que había que facer e creo, ademais, que é o correcto. E ese sentidiño e esa anticipación, tanto para anular cousas que se podían facer porque estaban permitidas por lei naquel momento, esa anticipación no Consello da Xunta, comprando respiradores, en fin, todas esas cousas que fixeron, pois creo que é importante. E é importante porque vimos de pasar 3 meses encerrados nas nosas casas. Vimos de pasar semanas de confinamento, onde máis de 600 galegos nos deixaron, e aproveito para darlle un recordo moi afectuoso de parte de todos as súas familias, e unha crise sanitaria sin precedentes, onde se puxo a proba o sistema sanitario que tantas veces criticou a esquerda e que se demostrou na mellor ou na máis dura proba que puido ter un sistema sanitario, que o sistema sanitario en Galicia estaba ao nivel ou por encima de todos o resto de sistemas sanitarios. Pero se algo quedou claro durante todo este tempo de confinamento foi que Feijóo é o mellor presidente que podía ter Galicia nun momento así. Quedou claro que o noso presidente foi o que mellor xestionou a pandemia en toda España. Fomos referencia cada vez que Galicia anunciaba unha medida ou propoñía unha medida, o resto de comunidades autónomas chamaban e preguntaban como se podía chegar a propoñer tamén esa medida. Foi o presidente que nos tranquilizou nos peores momentos, o que nunca mentiu e o que nunca ocultou os datos, nin das persoas que fallecían, nin das persoas que estaban afectadas, nin das persoas que estaban na UBI ou das persoas que estaban contaxiadas pero non necesitaban hospital. Foi o home que deixou atrás as siglas do partido e o oportunismo para centrarse no que era importante, para centrarse nos galegos e centrarse en Galicia.
E o home que cando chegou o momento e tivo que elexir, elexiu Galicia. Ese home, ese presidente, é Alberto Núñez Feijóo e lle debemos moito durante todos estes meses e 11 anos. Ese home é unha referencia non só xa para a xente de Galicia, non só para os afiliados ou simpatizantes do Partido Popular. É un home que se convertiu nunha referencia para todo o partido, pero para toda España. E agora que estamos en campaña, estaredes conmigo en que, cando empezamos unha campaña ou agora, na reta final de campaña, a pregunta que todos debemos facernos é se é importante a experiencia. Pois eu creo que sempre é importante esa experiencia, pero hoxe máis que nunca ter un presidente con experiencia, como é o caso de Feijóo, é moito máis importante. Un home co que xa superamos unha crise económica dura e un home co que estamos a superar unha crise sanitaria tamén importante. Un home que non perdeu un día nunca, que sempre se anticipou aos acontecementos, porque sabía o que ia a pasar e, en consecuencia, sabía o que había que facer. E iso é moi importante sempre, pero nunha crise sanitaria destas características moitísimo máis. É unha realidade, todos o saben, incluídos os deles. E tamén unha realidade outra cousa. Unha realidade outra cousa e é que todos os demais candidatos, dende o primeiro ao último, nunca xestionaron un euro público. E nunha situación como a que acabamos de vivir, ou como a que ven a continuación, como nos decía Borja, ter alguén que está experimentado, ter alguén que xa xestionou, ter alguén que ten un balance, ter alguén que sabe de que vai isto é fundamental. O contrario é o que nos pasou durante esta pandemia en Madrid. Había xente que era a primeira vez que se enfrentaba, é verdad, a unha crise sin precedentes. Pero cando alguén se enfrenta sin experiencia a unha crise sen precedentes, ocorren cousas como as que vivimos durante estes meses. Que se tiñas un campo, podías ir a dar unha volta, pero se tiñas un cativo, tiñas que quedar na casa. E esas son cousas que a xente non entendíamos, que nos poñían máis nerviosos e, dende logo, nos xeraban desconfianza porque decíamos, verdadeiramente saben o que se está a facer? E esa é a diferencia de ter experiencia, esa é a diferencia de ter alguén preparado ao fronte do goberno ou ter alguén que non está preparado ou que é a primeira vez que chega. E é verdad que en campaña facemos preguntas. E eu creo que hai unha pregunta que temos que facer a toda a xente coa que falemos durante estes días para pedirlle o voto e para convencelos. Diante desta situación que acabamos de vivir e diante da situación que ven á volta do verán ou á volta dunhas semanas, a quen preferimos ter de presidente en Galicia? A resposta é evidente. É evidente para todos os que estamos aquí. Pero non teñades dúbida de que tamén é evidente para o resto dos partidos. Eu nesta campaña, e creo que en todos os mítines, non falamos mal do resto dos candidatos. Non fai falta. Non fai falta. Creo que canto máis falen eles, máis os coñecemos. Pero é verdad que o resto de candidatos están acudindo a esas tácticas ou bellas estrategias do medo. A esas estrategias de que, cando xa se dan por perdidos e non poden atacar con argumentos ou non poden poñer razóns encima da mesa para cambiar o voto, o que buscan é o medo no votante. O medo no votante empezaron dicindo que o día 12 non era seguro ir a votar. Empezaron a decir que os maiores deberían de pensar en ir a votar. E eu vos podo decir a todos os maiores ou que lle digades a todos os maiores que o día 12 poden ir tranquilos a votar. Nunca foi tan seguro ou tan rápido ir a votar como o próximo domingo, o día 12. Poden ir tranquilos. Seguiron porque agora hai unha campaña na que chaman por teléfono aos galegos e as galegas e cando colles o teléfono che din que non podes votar a Feijóo e che dan unhas razóns. Evidentemente, nesa chamada non dan razóns para votar a outro partido. O único que expoñen é que hai unha serie de razóns para non votar a Feijóo. Non deixa de ser curioso que contraten alguén a unha campaña para que non voten a Feijóo e non pidan o voto para o seu partido. Eles saberán por qué. Outros, onte mesmo nos pasaba, nun mitin do noso presidente, se plantaban diante da porta e lle repartían a toda a xente que entraba
publicidade que a xente non entendía moi ben, pero na que decía que Feijóo era de esquerdas. Alá eles. A nós danos igual, sexan dun lado, sexan do outro lado. A verdade é que todos os partidos durante estes últimos días da campaña teñen claro unha cousa. Bueno, a tuveron clara durante toda a campaña. Ningún quere que Feijóo saque unha maioría absoluta. O único obxectivo que teñen todos os partidos que se presentan a estas eleccións, salvo o Partido Popular, é que o Partido Popular lle falte un voto para ter o escano 38 o próximo domingo. Se lles falta un voto para ter o escano 38, entón se abre unha ventá de oportunidades para estes partidos. E nós, durante esta campaña, estamos apelando ao contrario. Estamos apelando á xente. Estamos apelando a Galicia. Estamos poñendo enriba da mesa un balance de 11 anos. Un balance de 11 anos no que melloramos en todas e cada unha das áreas. Un balance que a día de hoxe nos permite chegar aos mítines, chegar á xente, facer repartos pola calle, ir a reunirnos con colectivos e mirarlles á cara. Nos permite falarlle mirándolle os ollos e pedíndolle de novo a confianza para os próximos 4 anos. Nos permite, recoñecendo cousas que nos quedan por facer, evidentemente, pero nos permite pedirlles de novo a confianza. Ese é o noso obxectivo durante estes días que nos quedan de campaña. E é verdad que temos un hándicap, iba a decir rival, pero non é rival. É verdad que durante todas estas semanas, todas as enquisas que fomos atopando, todas as enquisas que se foron publicando, decían que a vitoria estaba asegurada. É verdad que cada día que chegábamos a un acto do Partido Popular onde chegaba o presidente ou calquer persona que fora a intervir, o primeiro que che decían ao baixar do coche é: oye, non te preocupes que desta está feito. E eu vos veño a decir que non é verdade. Pode ser que estemos orgullosos de o que fixemos durante 11 anos. Pode ser que pensemos que o traballo feito durante 11 anos non vai a caer en balde. Pode ser que, como me pasou a min, durante estas semanas moita xente se acercara para decirche: oye, eu non son votante de Feijóo, pero nesta ocasión vou a votar. É certo, todo eso é certo. Pero todo eso non vale de nada se as urnas o domingo non se enchen. Todo eso non vale de nada se as urnas o domingo quedan medio baleiras ou a xente, pola confianza excesiva, cree que non é necesario ir a votar ao Partido Popular. Hai moita xente que che di que, bueno, que desta volta non hai problema e inda que non vai a pasar absolutamente nada. E aí teremos un problema grave se eso se produce. Por iso é importantísimo, primeiro, que aproveitemos estes días que nos quedan para pedir o voto con seguridade, para decir que temos un presidente que xenera certezas, un presidente con experiencia, un presidente que é o que necesita Galicia nestes momentos, e non 4 ou 5 ou non sei cantos partidos que o único que aspiran é a discutir o día seguinte como se reparten a Xunta de Galicia. Nós non podemos, e Galicia non pode, perder un minuto para ter un goberno. Non podemos porque hai unha crise económica á volta da esquina dura. Hai moita xente que a día de hoxe ainda sigue nos ERTES. E aínda que ten unha reducción no seu salario e cobra o 70%, pois realmente vai pasando a situación ou a vai levando como pode. Pero moita desa xente se incorporará ás empresas cando remate o ERTE. Esperemos que moitos deles non teñan problemas e a empresa á que pertencen pode seguir traballando dende o primeiro día. Pero nós sabemos que esa non é a realidade. Sabemos que hai moitas desas empresas que van a ter problemas para seguir traballando e seguir vendendo os seus produtos ao ritmo que o tiñan ou que estaban a facer antes da pandemia. E haberá moita xente que estaba neses ERTES que van a pasar a ERES e van a pasar ao paro. E as necesidades sociales, a partir da volta do Brán, van a ser cada vez máis importantes. Vai haber máis necesidades, vai haber unha situación máis complicada, vai haber empresas que pechen, porque xa están pechando moitas, e vai haber unha situación que require non perder un minuto. Por iso tamén, dende a Xunta de Galicia, esa anticipación que amosamos cando comenzaba a pandemia, tomando as decisións da compra dos respiradores ou facendo unha comisión
entre os distintos membros e distintas consellerías para ver como podía afectar, tamén se fixo no tema económico. Por iso, antes que ningún outra comunidade autónoma e antes que o Goberno de España se reuniron expertos para ver que medidas aconsellaban si esa crise económica era dura, que medidas aconsellaban para reactivar de novo as empresas, que medidas aconsellaban para axudar os autónomos a abrir de novo os seus negocios e que puideran manter a xente, que medidas aconsellaban para que a xente non perdese o seu emprego e tivese un salario. Por iso, dende o primeiro día, se buscou a xente, de todos os partidos, incluído un expresidente da Xunta de Galicia do Partido Socialista, porque tamén pode aportar e tamén nos vale. E esa é outra diferencia, esa anticipación, pero tamén é unha diferencia esa apertura hacia todos, esa valía, porque o queremos é falar de Galicia e o que queremos é que todo o mundo participe. E agora, antes de acabar, me gustaría anunciar ou pedirvos que recibíramos ao presidente que está aí cun forte aplauso, que ven de outro mitin. Moitas gracias, presidente. Gracias polo traballo. Polo traballo de 11 anos, polo traballo duro, probablemente o máis duro durante estes últimos meses, pero que gracias ao teu traballo, ao teu bon facer, a verdade é que todos os galegos nos sentimos moito máis seguros e moito máis tranquilos téndote ao fronte da Xunta de Galicia. E eu remato. Creo que o domingo merece a pena ir a votar. Creo que o domingo merece a pena facer un esforzo. Dá igual que haxa bo día, dá igual o que teñamos que facer ou dá igual o que teñamos pendente. Creo que merece a pena facer un esforzo por Galicia. Creo que merece a pena facer un esforzo polos vosos fillos. Creo que merece a pena facer un esforzo polo vosos avós. Creo que merece a pena facer un esforzo por Galicia e creo que merece a pena facer un esforzo por Alberto Núñez Feijóo. Nada máis e moitas grazas. A política ten que ser servizo. E aquí non necesitamos salvadores. O que precisamos son servidores. Sigue vixente a defensa da nosa liberdade. Sigue vixente o bilingüismo cordial que practicamos en Galicia. A trabajar por Galicia, que es lo mismo que trabajar por el conjunto de España. La unidad, la lealtad y la coordinación de Galicia con el gobierno de España está absolutamente garantizada. Hoxe, 11 anos despois, podemos decir que Galicia é mellor e é máis estable. Teño máis forza do que tiña o 1 de marzo do ano 2009.
os galegos imos dar un paso cara adiante de entrar na última fase que o Goberno sinalou durante todo estas semanas longas, meses xa, de estado de alarma. Que a ningún ciudadano le quepa duda de que todos estamos al 100% de nuestra capacidad. Galicia é, hoxe por hoxe, a comunidade autónoma coa menor taxa de novos contagios de España. E algún día estou convencido que poderemos deixar de dar o parte diario dos pacientes e dos falecidos, cousa que me corresponde como presidente da Xunta. E lle podo asegurar que é a peor experiencia que un pode ter. Poden todos vostedes ter a seguridade de que non vamos a dar unha vida humana por perdida. Síntome orgulloso de ser galego, síntome orgulloso de estar a disposición dos galegos e síntome orgulloso de presidir o goberno da comunidade autónoma. Non nos relaxemos, senón que nos sigamos cuidando, porque o futuro de Galicia depende de nós. Queridos amigos, no descubro nada si os digo que soy Alberto Núñez Feijóo y los gallegos saben lo que pueden esperar de mí. Galicia, Galicia, Galicia y por cuarta vez, ¡Galicia! Muchas gracias, queridos amigos, neste lugar tan fermoso. Gracias por elexir un dos lugares máis bonitos de Compostela. E Compostela ten lugares ben bonitos. Muchísimas gracias, Borja, a todos os compañeros da Corporación de Santiago. Muchísimas gracias, Diego, conselleira, deputados e diputadas nas Cortes. Amigos, viñamos recordando agora cando subíamos que aquí fixemos un acto en recordo ao presidente Albor. Fixemos un acto, nos reunimos aquí, neste lugar, para recordar o primer presidente da Xunta de Galicia. Un presidente compostelán, un médico para Galicia, un presidente que foi quen de iniciar o período de maior autoestima, de maior autogoberno, de maior autonomismo, e tamén de ensinarnos como se pode querer a España, defendendo os intereses dos galegos. Foron moito tempo o que compartimos con Xerardo. Recordo cando cumpriu 100 anos. Pensamos que lle podíamos agasallar e se nos ocurriu levarlle aí a casa que tiña as aforas de Santiago un carballo. Un carballo para plantar ali na súa pequena finca que circunvalaba a casa, e a muller e algún dos seus fillos díxome que sempre, cando se levantaba, aínda que lle costaba, porque un peso de 100 anos son toneladas enriba dun corpo, pois sempre salía a dar unha volta a ver como iba o seu carballo. Hoxe que hai tantos carballos aquí, e probablemente aquel carballo algún día será como este. Queremos recordar dende este lugar tan fermoso o primeiro presidente de Galicia, o mestre, o médico, o amigo, o político e o bo galego e o gran español que foi Xerardo Fernández Albor. Amigos, despois de Albor veu outro gran presidente, un presidente que fixera probablemente unha das biografías máis importantes da historia de España. Un presidente que foi quen de fundar o partido máis importante de España, que foi quen de ser pai da Constitución, de protagonizar o abrazo con Santiago Carrillo, do Partido Comunista de España, e de empezar xunto con Adolfo Suárez e Felipe González, os anos da transición, os anos da reconciliación,
Os anos donde España entrou na Unión Europea, donde España se abriu ao resto do mundo para ser hoxe a cuarta economía do euro. É un dos países con máis liberdade e con maior descentralización política de toda Europa. Fraga supuxo un antes e un despois da nosa autonomía. Fraga foi quen de gañar todas as veces as que se presentou ás eleccións autonómicas. E recordo perfectamente, porque tive a oportunidade de traballar con el durante a última etapa, recordo perfectamente como nos presentamos no mes de xuño do ano 2005. Fai agora 15 anos. Decían as enquisas que a maioría non estaba clara, algunhas enquisas a daban, outra non andaba parpadeando o resultado electoral. E conseguimos o 45,8% dos votos. E nos faltaron unhas decenas de votos para conquerir a maioría absoluta. Sei ben, pois, a dificultade de sacar maiorías absolutas. Son perfectamente consciente de que sacar unha maioría absoluta non é só arrasar nas urnas, senón que é gañar cun resultado estratosférico, porque todos os demais están dispostos a gobernar despois de perder estrepitosamente as eleccións autonómicas. Volvemos a estar, pois, na mesma situación, 15 anos despois. E como sei ben o que é perder a maioría por un escano, e tamén sei ben o que é gañar, gracias a vos e aos galegos, 3 maiorías consecutivas, agora volvo a estar aquí pedíndolle a Galicia un voto de confianza. Un voto de confianza que vamos a executar o próximo domingo. Me gustaría pedirlle aos galegos, despois de ser casi 12 anos presidente da Comunidade Autónoma, me gustaría pedirlle a este pobo que intentéis servir que o próximo domingo vai a votar. Que vai a votar e que pense, reflexione e posteriormente decida. Pero que ningún galego se quede na casa sin decidir, porque non nos interesa a nadie que outros galegos decidan por nós. Galicia está nun momento de unha enorme incertidume, como toda España e como boa parte dos países do mundo. Hoxe, lamentablemente, tamén houbo que anotar falecidos polo coronavirus en distintos lugares de España. En Galicia levamos un mes sin ningún falecido. Hoxe, o virus está aí e por iso nos momentos máis de dificultad a certeza ten moito máis valor, si cabe, que as incógnitas. Galicia decide e decidirá si seguimos traballando a partir do luns con esa certeza, coa experiencia da xestión da pandemia nos momentos máis difíciles, ou, pola contra, si Galicia se frea e deixa de avanzar. Na miña opinión, Galicia necesita máis que nunca xestión e sería un grave erro sustituir a xestión pola axitación. E Galicia necesita máis que nunca un goberno que goberne, non un goberno que desorganice o país. Eu o que pido é que Galicia decida. Pido que ninguén se quede nas urnas o próximo domingo, con independencia da súa idade, con independencia da súa situación ou con independencia de que lle apeteza máis ou menos participar no futuro do país. Cando non hai propostas nin hai argumentos, cando non hai un goberno que ofrecer, normalmente os políticos se dedican a falar dos demais. E vemos que durante toda esta campaña, e diríamos durante os últimos 4 anos, a oposición non fixo outra cousa que falar de un tal Feijóo. Mentras ese tal Feijóo non adicou un solo minuto do seu tempo que non fora a defender Galicia e a falar de Galicia. Comenzaron os da oposición, multipartita, comenzaron tentando
buscar o voto do medo. Que se éramos unha cousa ou a contraria, que si son nacionalista ou progre, que si son de extrema dereita ou lingüicida. En definitiva, estuveron 4 anos mareando a perdiz, insultando aos demais e dividíndose entre eles. Pero a estas alturas comprenderán que os galegos xa nos conocen e xa me coñecen. Despois de tanto tempo servindo o país, non creo que a ningún galego o vayan a confundir, nin a intoxicar. E como viron que o voto do medo non funcionou, agora están co medo a votar. Pois eu digo que esta estrategia do medo a votar tamén vai fracasar. Os galegos somos demócratas e teimudos. E votamos cando se nos chama a votar. E cando percibimos que algún listo pretende que non vayamos a votar, entón votamos aínda con máis ganas. Mirade, os colexios electorales son lugares seguros. Nunca tanto se inspeccionaron os 2.200 colexios electorales como agora. Fixemos 2 inspeccións aos 2.000 e pico colexios. Son seguros para entrar e para salir con circuitos alternativos. Son seguros para que os maiores non teñan que esperar e podan pasar a votar de forma directa. Son seguros porque a todo mundo que non leve a máscara da casa se lle dará. E son seguros porque a xente que este na mesa electoral estará protexida con pantalla e con máscara. Por tanto, non caigades na trampa. Non caigades na trampa daqueles que dicen que votar non é seguro, pero ir a un bar sí. Non caigades na trampa daqueles que dicen que os maiores non deben ir a votar, pero ir a unha cafetería sí poden ir. Queridos amigos, sospeitade de aqueles que lle están dicindo a xente que non vayan a votar, aínda que non se atreven a dicirlle que non vayan a un bar, a unha cafetería ou unha terraza. Ante as campañas do voto do medo e do medo a votar, eu propoño un voto seguro. Un voto seguro, por qué? Porque se tomaron todas as medidas necesarias para votar con absoluta tranquilidade. Nunca inspeccionamos os colexios electorais, agora sí. Un voto seguro porque temos xestores con experiencia. Xestores que levamos xestionando a pandemia dende o primer instante. Antes de que o Goberno de España decretara o estado de alarma, levábamos 18 días xa traballando na comisión do COVID no Goberno. E levábamos 15 días de 1 de marzo duplicando as camas de UCI, porque, aínda non sabendo a incidencia do virus, si sabíamos que ese virus estaba a unhas millas de España, en Baleares, a unhas millas da costa levantina, e antes ou despois, ese virus que estaba infectando a todo o norte de Italia e producindo mortos diariamente, sabíamos que antes ou despois, con intensidade descoñecida, chegaría a Galicia. Un voto seguro, en definitiva, porque cando se puxo a proba o Servizo Sanitario Galego, resulta que ese Servizo Sanitario Galego consigue que Galicia sexa o lugar con menos fallecidos por número de contaxiados, ou que Galicia hoxe sexa un dos lugares máis seguros de España. Un voto seguro para que as incertezas da economía e do emprego se xestionen por xente que teña experiencia nas políticas económicas e nas políticas laborais. Un voto seguro para que, a diferencia de outras candidaturas, se converta en escano seguro. As papeletas do Partido Popular de Galicia se van a convertir en escanos seguros. E esos escanos seguros van a construir un grupo parlamentario seguro. E ese grupo parlamentario seguro vai a elexir a un presidente seguro. E un voto seguro ante as incertezas de un multipartito, cando se precisa estabilidade, é un voto seguro imprescindible. E, sobre todo, temos que buscar un voto seguro. Para qué? Para ter un presidente libre. O peor que lle pode pasar a un presidente é que o seu goberno non lle faga caso. O peor que lle pode pasar a un presidente é que o seu goberno non pertenza nin siquiera ao seu partido. O peor que lle pode pasar a un presidente é que o goberno, unhos partidos, unhos conselleiros sexan dun partido, outro de outro, outro de outro, outro de outro, e que, ademais, sexan competidores electorais.
o peor que lle pode pasar a un presidente é que non sexa presidente. Por eso, queridos amigos, non vamos a elexir a un diputado para que sexa presidente. Vamos a elexir a un presidente para que exerza de presidente. Non vamos a elexir a un diputado para que aprenda a ser presidente. Vamos a elexir a un presidente para que xestione o momento de maior dificultade sanitaria e económica que nunca pasou Galicia. Este presidente, se os galegos queren, serei eu. E por eso me presento. Me presento para poñerme a disposición dos galegos por cuarta vez. Preséntome porque creo que temos a experiencia necesaria, temos os resultados acreditados para non deixar tirada Galicia no momento de maiores dificultades de Galicia. Preséntome porque non me sentiría ben comigo mismo se ante a dificultade de sacar ou non a cuarta maioría me fora para casa porque non teña o coraxe suficiente para volver a presentarme. E por eso, queridos amigos, nesta carballeira, recordando a Albor e recordando a Fraga, vos veño a pedir un voto por Galicia, un voto para Galicia, un voto para todos os galegos e todas as galegas, un voto polo porvir do noso país, de esta terra santa que é Galicia, nesta capital de Europa, que é Santiago. Amigos, eu non quero unha Galicia repartida ou partida entre partidos. Eu quero unha Galicia xunta. Xunta para construir unha xunta que traballe xuntos e deixarse de lerias e deixarse de divisións. Eu non quero unha Galicia fragmentada entre bloques de partidos con distintas ideoloxías, con distintas fobias e distintas filias. Eu quero un goberno unido, que traballe por todos, con independencia de quen sexan os que conforman o todo. Eu non me presento para derrotar a ninguén, eso xa o fixen. Eu preséntome para que Galicia gañe. E farémolo, vos lo podo asegurar, vamos a facelo. Vamos a facelo si vamos a votar. Vamos a facelo si levamos a xente a votar. Vamos a facelo si dicimos a xente que non se confíe. Vamos a facelo si non nos queremos as enquisas. Vamos a facelo si temos fame de gañar, porque nadie pode ser presidente si non ten fame para ser presidente. Nadie pode confiarse nunha enquisa por moito que digan as enquisas. As urnas están baleiras e o que queren é que nos confiemos nas enquisas para non ir a votar as urnas. Vamos a facelo, porque xa o fixemos. Mirade, o virus está aí. Hai centenares de personas nas unidades de cuidados intensivos en España. En Galicia desde fai un mes non hai ninguna. Hai centenares de personas hospitalizadas nos distintos hospitais de España. En Galicia creo que hai 6 ou 7. Levamos un mes sin UCIs, levamos un mes sin personas falecidas. Hai provincias con 2 contaxiados ou con 3, áreas sanitarias con 4. Queridos amigos, temos profesionais motivados, profesionais que saben traballar e xestores sanitarios que traballan con eles. Eu podo asegurarvos que nada é máis duro que dar o parte de falecidos todos os días. Ningunha experiencia é máis dolorosa que ver como non pudimos salvar a vida aos 619 galegos que morreron. E engadimos a esa experiencia dolorosa o feito de ter que prohibir que as súas familias poderan subir as UCIs a despedilos. E por si fora pouco, a esa experiencia dolorosa tuvemos que unir, prohibir que as familiares os poderan acompañar nos velatorios. Queridos amigos, foi durísimo. E por iso, cando escoitamos por aí algunha frivolidade, algunha utilización da pandemia para fins partidarios, os mesmos que non decretaron o estado de alarma hasta o 15 de marzo, os mesmos que aínda non nos dicen o número de falecidos en España, os mesmos que aínda non nos dicen o número de falecidos nas residencias de terceira idade de España, e os mesmos que durante unha semana non nos deixaron comprar material
é cando menos doloroso. Mirade, farémolo a construción do país a través da educación. Cando nos examinamos no sistema educativo e veñen os de PISA, que son os que miden o nivel educativo e nos dicen, oiga, o sistema educativo galego está por riba da media de España, da media da Unión Europea e da media dos países da OCDE. Oiga, o fracaso escolar está no 11 e pico por cen e cando chegamos ao goberno estaba no 26%. 100.000 rapaces e rapazas están estudiando en centros plurilingües. 40.000 ordenadores e libros digitais están a disposición do ensino público. Nós pensamos que en eso consiste a educación. Eu quero mandarlle un saludo moi especial e agradecerlle o comportamento e a conducta extraordinaria que están mandando como exemplo a toda Galicia dos miles de mozos e mozas que se están examinando dende onte, hoxe e mañá na selectividade nas aulas das universidades, dos institutos e dos lugares educativos de Galicia. Nos están dando dúas leccións. A primeira, a pesares da súa xuventude e a pesares de que o coronavirus e a xuventude son cuestións pouco relacionadas, a pesares de todo iso están dando un comportamento exemplar e están acudindo ás aulas coa súa mascarilla e están horas nesas aulas, días nesas aulas, examinándose. E a segunda mensaxe, unha mensaxe para todos os políticos. Mirade, si se pode estar durante 3 días os mozos nas aulas examinándose de selectividade, poden todos os galegos ir 15 minutos o domingo a votar coa mesma seguridade que se está facendo a selectividade en Galicia. Que non nos enganen máis e que non metan medo a xente simplemente porque queren votar. Mirade, vamos a seguir facendo Galicia, protexendo as familias. 50.000 tarxetas de benvida. Os 50.000 bebés que naceron en Galicia nos últimos anos. De 100 euros ao mes para ir ás farmacias ou comprar alimentos infantiles. 100 euros ao mes, un ano, 2 ou 3, en función do número de fillos e da renta familiar. Primeira comunidade autónoma que xa dende o mes de abril todas as nais e pais que teñen 2 ou máis fillos teñen gratis a escola infantil para o segundo e sucesivos. De 12.000 a 25.000 plazas en escolas infantís. Farémolo a través de innovación, cando dice no, é que Galicia non creou empleo. Galicia é a segunda comunidade autónoma que baixou o paro durante os últimos 4 anos. Cando cheguei a Xunta había 210.000 parados e antes do COVID había 160.000. 50.000 parados menos. E antes do COVID, nesta legislatura, tiñamos creado 44.000 novas altas á Seguridade Social, afiliados á Seguridade Social. 500.000 mulleres afiliadas á Seguridade Social. Récord de emprego femenino en toda a historia económica do país. Vamos a seguir construindo Galicia respetando o medio ambiente. Vamos a seguir respetando Galicia construindo máis industrias transformadoras do leite, da carne de vacuno ou da carne porcino ou avícola, producindo máis carne que nunca, mellor viño que nunca, e cortando máis madeira que nunca e tendo máis árboles que nunca. Vamos a seguir traballando, comunicándonos. 220 kilómetros de autovías libres de peaxe fixo a comunidade autónoma. O Goberno de España foi incapaz de finalizar unha sola autovía de Galicia. Mirade, vamos a seguir confiando nos mozos. Se eles fan a selectividade durante 3 días, aos maiores lle vamos a dicir que vayan a votar durante 15 minutos. Vamos a seguir apoiándonos os maiores. Mirade, antes a oposición desprezaba os maiores porque dicen que o Partido Popular de Galicia gana as eleccións porque lle votan os maiores. E agora, como se deron conta que os maiores nos queren seguir votando, o que lle meten é medo no corpo nos maiores para que non vayan a votar. Mira que son demócratas. Que pasa? Que os maiores non poden ir a votar porque non votan o nacionalismo rupturista ou a esquerda populista. Deixados maiores que voten. Deixemos os mozos que voten, deixemos a todos os galegos que voten e despois recontar os votos e facer gobernos estables.
Eu finalizo. Mirade, sei que é o último mitin en Santiago. Son veciño de Santiago desde fai moito tempo, desde os 18 que viñen a estudiar. Bueno, exactamente, tiña 17. Tiven a oportunidade de coñecer esta cidade universitaria, esta cidade capital europea, esta cidade do abrazo ás linguas, ás culturas, ás razas de todo o mundo, e me sinto moi orgulloso de ser presidente da Xunta e, por tanto, ter a residencia oficial en Santiago. Mirade, cando salimos por fora e cando temos que ir a países lonxanos de culturas distintas á cultura occidental, temos que presentarnos. E cando estamos diante de directivos de compañías multinacionais, temos que dicir de onde somos. E non é a primeira vez que cando intento facer un extracto rápido con traductor para falar cun chino, cun japonés, para identificarme de onde vimos, ademais de dicirlle que vimos de España, algúns deles saben onde está, outros non, e dicimos que estamos en Europa, xa empeza a haber máis xente que sabe de onde está, pero siga habendo xente que non sabe de onde está. E, por tanto, digo, bueno, entón vamos a ver se lle digo que vimos de unha cidade que se chama Santiago de Compostela. E vos podo asegurar que a marca máis coñecida no mundo de Galicia é Santiago de Compostela. A súa catedral, os seus camiños, unha cidade milenaria como é Santiago, é o resumo de Galicia. Pois ben, nós traballamos por Santiago. Hai 1.500 personas en Santiago que están cobrando todos os 92 prazas de discapacidade, un 20% máis das que había cando chegamos ao goberno. En Santiago temos 1.350 plazas de escolas infantiles, unha ratio do 55%. A Unión Europea sinala que a ratio é do 33%, xa está ben. Nós, en Santiago, casi a duplicamos. Escolas infantís postas en marcha, tras Parlamento, Polígono do Tambre, Castiñeiriño e a reforma de Santa Susana. Ben, invertimos 16 millóns de euros en centros educativos en Santiago. Fixemos un centro novo, reformamos 7 colexios, e agora no verán, pois vamos a mellorar o Monte dos Postes, Lamas de Abade e outras obras noutros colexios para que estén mellor condicións en setembro. Mirade, no goberno do Partido Popular ampliamos a autoestrada de Santiago e a circunvalación e conseguimos a conexión coa Cidade da Cultura. Neste goberno da Xunta de Galicia o Partido Popular fixemos a variante de Aradas, porque estaba comprometida. En este mesmo goberno acabamos o corredor que nos leva ao mar, o corredor de Santiago, Brión, Noia, Ponte sobre a Ría, hacia Portosón e Portosín, en plena crise económica. Fixemos unhas sendas na comarca de Santiago, 7 sendas rematadas: Roxos, Aldea Nova, Touro, Teo, Brión, Vidán, Boqueixón e Barcia, Roxos. Bueno, e ademais estamos facendo unha estación intermodal, executada máis do 70%, que vamos a entregar a esta cidade este ano. Nós vamos a cumplir. O Adif non o sei, pero nós vamos a cumplir. O AVE non chegará, pero a estación intermodal sí que chega. Por tanto, nos dedicamos durante estes anos cos vosos votos e a vosa confianza a mellorar todos os camiños de Santiago que entran na cidade, que non son competencia da comunidade autónoma, porque estamos falando de calles e de lugares urbanos, non de lugares autonómicos. E todos os 12 millóns de euros, o camiño inglés, o camiño portugués e o camiño francés, dende o Monte do Gozo, o Tambre ou a Concho, e o vamos a entregar conforme o previsto este ano 2020 antes do Xacobeo. Mirade, vamos a dedicar os 12 millóns de euros ao transporte metropolitano. E cando falan de público, no, público é a tarxeta que lle damos aos mozos de menos de 22 anos para que vayan gratis a Coruña, a Lugo, a Ourense, a Pontevedra, a Vigo ou a Ferrol. É dicir, todos os autobuses interurbanos para os menores de 22 anos financiados ao 100% pola comunidade autónoma.
A pesares da crise económica, baixamos os prezos do polígono da Sionlla para que se empece a encher de empresas. Acabamos de tomar unha decisión coa Cámara de Comercio e o Concello de Santiago de destinar un edificio feito pola Comunidade Autónoma para as empresas de biotecnoloxía. Mirade, non tiñamos un patacón, pero acabamos a Cidade da Cultura. Non tiñamos un patacón para facer aqueles edificios que costaban 150 millóns de euros. E, sin embargo, buscamos en que fórmula podíamos darlle vida a aqueles buratos enormes que ali estaban e finalizar o edificio Fontán, un edificio de todas as universidades galegas, para que sexa o xérmolo da unión do sistema universitario de Galicia e aí tamén ter un salón de actos e un lugar de exposicións adicional ao museo para que a Cidade da Cultura este finalizada este ano, antes de que se inicie o Ano Santo. Mirade, estamos rehabilitando ese museo, o Museo do Pobo de Galicia. Por tanto, queridos amigos, coa confianza destes últimos 11 anos, non nos dedicamos a sestear, nin nos dedicamos a facer o parvo, nin a discutir, nin a perder o tempo. Non nos dedicamos a facer cousas. E do mesmo xeito que fixemos un centro de saúde en Galeras, e do mesmo xeito que queremos ampliar as urxencias, que estarán ampliadas neste outono, do mesmo xeito sabemos perfectamente que necesitamos ampliar o Hospital de Santiago. E ampliar o Hospital de Santiago non é unha conversación, é un compromiso. E todas as cousas que acabo de relatar se fixeron. E, por tanto, tamén faremos a ampliación do Hospital de Santiago. Pero, e remato, mirade, unha das cousas das que nos sentimos máis orgullosos todos os galegos de boa fe é ter a posibilidade de compartir a rehabilitación integral da Catedral de Santiago. Un templo de máis de 820 anos que por primeira vez na historia dos últimos 8 séculos nos tocou a nós, a nosa xeración, rehabilitar, limpiar, mellorar e perfeccionar a fachada do Obradoiro, pero tamén a fachada de Quintana, e toda a envolvente de pedra da catedral, e, por suposto, os teitos da catedral, e tamén o altar maior, e tamén o pórtico da gloria, para entregar a este ano santo do ano 2021. Veredes, queridos amigos, que a confianza depositada nos últimos anos é unha confianza que intentamos devolver cunha cidade máis internacionalizada, cunha cidade cunhos servicios sanitarios, educativos, sociais, unha cidade máis vertebrada, unha cidade mellor comunicada, unha cidade co seu patrimonio histórico mellor cuidado, unha cidade capital. E por eso, queridos amigos, fixémolo e agora vos pido facelo. Vamos a seguir facendo xuntos, porque non hai outro camiño para facelo. Temos 4 anos por diante para cadalo, pero precisamos, para os próximos 4 anos, que invirtamos, que dediquemos 15 minutos ao domingo, porque todo pode empezar ou todo pode acabar en función do que fagamos o domingo, pero non nós, os que estamos aquí, senón aqueles que non viñeron aos mítines simplemente por razóns de prudencia, aqueles que non viñeron aos mítines simplemente porque sempre nos votan e non vou a ir ao mítin, pero tamén digo, mirade, hai por aí xente que dice, oye, mira, que o PP xa ganou. Entón, che pido que votes a este ou que votes o outro porque queremos quedar de segundos. Que máis dá? Se o PP xa ten maioría, vamos a falar os fillos cos pais para que os pais que iban a votar ao PP voten a outro partido porque total o PP xa ganou. Pero se sempre están mareando a perdiz, o PP non ganou nada. Se ademais o PP non lle vale con ganar, se temos que sacar maioría absoluta. E por eso os veño a pedir aquí absolutamente. Os veño a pedir que non vos confiedes, que vayades a votar, que levedes a xente maior a votar, que a xente maior pode ir a votar do mesmo xeito que pode dar un paseo ou entrar nunha farmacia. E que os maiores son os que máis experiencia teñen e son os que saben realmente como un goberno pode axudar ou un goberno pode deteriorar a convivencia, deteriorar a economía, deteriorar o traballo e deteriorar a sociedade. Por iso, queridos amigos, non imitemos o goberno de Madrid, máis o nacionalismo rupturista que habería aquí.
Mirade, si Madrid non nos respeta, porque nos pecha as centrales térmicas de Meirama e As Pontes. Si Madrid non nos respeta, porque quere pechar a única fábrica de aluminio primario de Galicia botando a 600 familias á rúa na Mariña Lucense. Si Madrid non nos respeta, porque as 80.000 familias que venden a madeira non a van a poder seguir vendendo porque se lle ocurre agora deixar sin efecto a prórroga de ENCE en Pontevedra. Si Madrid non nos respeta porque se lle ocurriu que as conserveiras e as depuradoras e as cetarias e os frigoríficos non poden estar en zona de dominio público, non poñamos o Goberno de Madrid na Xunta. Porque senón se reirían dúas veces, unha dende Madrid e outra dende Santiago. Amigos e amigas, eu me despido. Me despido con dous agradecementos. O primeiro, co agradecemento de ser presidente de Galicia dende o primeiro instante que volo pedín. E o segundo, cunha petición igual de trascendente que a primeira vez. Mirade, no ano 2009 nadie decía que íbamos a gañar. Ninguén. O bipartito estaba cómodamente na Xunta porque as enquisas lle daban maioría. Maioría sumados os dous, claro. Pois agora as enquisas dan o contrario. Agora dicen que a maioría témola nós. Sabedes unha cousa? Nin lle fixen caso ás enquisas no ano 2009, cando nos daban que perdíamos e por eso gañamos, nin lle vamos a facer caso agora ás enquisas no ano 2020, cando nos dicen que gañamos porque sabemos que non gañamos nada e a única posibilidade que temos de gañar é ir a votar masivamente pola victoria de Galicia o próximo domingo. Vamos, adiante, vamos a votar o 12 para ter 4 anos de estabilidade en Galicia. Viva Santiago e viva Galicia. Moitas gracias. Galicia moito, moita Galicia, pena loito, cuesta ledicia, che abonosa de vida. Galicia moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia moito e por todo mar